E o noso segundo programa especial, a nosa segunda entrevista, trouxonos a Camelle, dende Muxía ata Camelle e ata o local de Mar de Fábula, onde este colectivo, liderado por nosos protagonistas, Samuel Barros, leva anos pois, con esa mensaxe, con esa loita contra a contaminación mariña e tamén con esa mensaxe educativa para as novas xeracións. Xosé Manuel Barros, moi boas. Hola, bon día, Xosé Manuel. Ainda que xa che coñece prácticamente toda a nosa audiencia, me gustaría retrotraerme ao principio desta historia. Como comezou en ti esta inquedanza? Bueno, xa levo moitos anos, vivindo en Camelle, daba paseos pola Ribeira, veía, pois, con disgusto, con desagrado, o contaminado que estaba o mar, moito lixo plástico na beira do mar. E, bueno, pasou un detonante que foi que no inverno de transición do ano 2013 ao 2014 viñeron aquelas famosas ciclosénesis explosivas que botaron unha chea, un enorme volume de lixo plástico, de lixo mariño, en riba da nosa costa, no? Chejando a moitos metros cara arriba, monte arriba, no? Entón, bueno, ao ver aquel desastre, aquela tragedia, pois un grupo de persoas decidimos que había que facer algo, que había que apañar todo ese lixo, e creamos pois, a asociación Mar de Fábula. Mar de Fábula, co obxectivo, unha asociación que ten por obxectivo limpar o mar. Dende entón, dende o ano 2014, bueno, pois facemos limpezas da Ribeira ao longo do litoral da Costa da Morte e tamén na área metropolitana da Coruña, non? Unha trayectoria xa de anos, unha mensaxe que segue sendo necesaria, non? E que, segundo ti nos comentabas para outros foros, outros medios, que entendes que isto vai calando, non? Sí, non hai dúbida de que sí, hai moito máis sensibilidade agora na sociedade que cando comenzamos, non? É dicir, a contaminación do lixo plástico pois é un tema que está presente sempre, non? Quero comentar que dende o comenzo das actividades nosas de Mar de Fábula sempre tivemos a inquedanza de ter un local onde puidéramos pois, centralizar os nosos traballos en principio pois, de almacenar o lixo plástico para reciclalo dunha maneira artística como facemos neste local, non? Por fin, bueno, levábamos moitos anos, como digo, buscando unha sede, un local, e por fin atopamos estas instalacións aquí, en Camelle, en frente do paseo marítimo, en frente da praia, e encaixado pois nun lugar absolutamente fermoso, un escenario extraordinario como é o que compón este conxunto da Serra de Penaforcada, a Praia de Camelle, o Paseo Marítimo e aquí nos. Entón temos proxectos importantes de levar adiante actividades ambientais dende este centro de cara, pois, de cara aos centros de ensino da Costa da Morte, primeiro de Camarillas, da Costa da Morte e eventualmente tamén dende toda Galicia. E non só queremos orientar a nosa actividade de concienciación ambiental ás novas xeracións, aos novos, senón tamén ás persoas maiores, queremos que veñan, que fajan actividades connosco, fagamos charlas, que falemos entre todos nós, porque fomos os adultos os que contaminamos o mar. Entón, pois, todos temos esa parcela de responsabilidade que temos que asumir, e, bueno, en este objetivo estamos, non? Aquí os rapaces coñecen a problemática e con esta problemática, con esta herencia envenenada que nos deixamos nos mares, eles construen Sí, bárbaro. Empezamos dunha maneira así un pouco sobre a marcha, este brao, facendo aquí obradoiros, talleres, con lixo plástico que temos almacenado, bueno, empezamos para os nenos de Camelle dunha maneira un pouco, como dixo, controlada. Pero xa desde un principio, pois, tivemos moita audiencia, viñeron moitos nenos de Camelle, visitantes, e incluso viñeron pais con nenos dende outras vilas mariñeiras, como Malpica, como Laxe. Entón, que pasou? Que vimos que estos sábados que temos feito, estos obradoiros durante os meses de xullo e agosto, poden ter un longo percorrido. Por qué? Porque os nenos, ademais de poñer en movimento a súa imaginación e as súas más facendo pues,
pois, animais fantásticos, creacións artísticas, resultado da súa imaginación, os nenos toman tamén un contacto directo co lixo plástico que nos devolve o mar, porque este lixo que temos aquí, ordenado, limpo, non o temos comprado no super, na tenda de esquina. Isto temos recollido do supermercado, do gran supermercado do lixo do que temos transformado os océanos, non? Entón, bueno, pois isto dálle esa proximidade, ese coñecemento, e queremos profundizar nesa sensibilidade que teña, que unha sensibilidade para cuidar o noso mar e, en definitiva, pois traballar entre todos para deixarlles un mundo habitable, non? Este é o noso obxectivo. Antes de entrar nos temas, eu quería facer unha puntualización a toda esa reflexión que facía sobre os barros. Estamos en fronte da praia de Camelle, logo veremos un documental tamén con esas imaxes, moi cerca de Sabadelle, frente á Serra de Perraforcada, moi cerca do taller creativo natural de Man, que se prestou nun sitio nin que o pensaras a propósito. Bueno, sí, Camelle ten algo, Camelle ten un encanto, a xeografía de Camelle é única, estou convencido de que é unha xeografía, bueno, única en toda a Costa da Morte. Eu estou enamorado deste lugar, levo moitos anos aquí, atópome ben, coido que bueno, pues eso, que a partir desde aquí, desde este lugar, podemos proxectar unha mensaxe forte de responsabilidade para cuidar o mar, para cuidar a natureza, porque en definitiva estamos a falar agora, Xosé Manuel, e de que maneira estamos a falar os dous? Enmascarados. Enmascarados. Entón isto é unha situación absolutamente dramática. Dramática. Dramática, porque aparte de afogarnos, non podemos respirar ben, é que tamén anula a nosa responsabilidade. Entón, eu fago fincapé, temos que pensar por que estamos así. Bueno, pues, a comunidade científica infórmanos, alértanos que temos chegado a este punto polo maltrato á natureza, pola degradación do medio ambiente. Entón, temos que... Isto ten que servir para algo, non podemos seguir de festa todo. Isto ten que servir para que asumamos unha responsabilidade de cuidar o noso, de cuidar o tempo presente, o tempo da natureza para as futuras xeracións. Entón, todo isto, esta tragedia que estamos a vivir, de alguna maneira remarca, enfatiza máis os nosos traballos de limpeza do mar. Temos que seguir... Estos traballos son máis importantes que nunca, non? E esta é a tarefa que temos por diante, non? Hai concellos que están xa chamando a atención súa presencia de, falando máscaras, de mascarillas tiradas, usadas a comorixo. Ese problema está chegando ao mar ou ainda non? Sí, está chegando ao mar porque temos feito algunha limpeza onde temos apañado as mascarillas. Sí. Hai algúns concellos que están tendo problemas É que isto é de unha situación, de unha gravedade enorme, porque, en definitiva, as máscaras, que son as máscaras? As máscaras teñen sido unha solución para combatir o coronavirus. Pero, se facemos unha mala xestión desta máscara, o que ocorre, se facemos unha mala xestión deste elemento de protección, o que estamos a facer é aumentar a problemática de contaminación da natureza, de contaminación do mar, porque está chegando o mar. Entón, isto é... un círculo, isto non é economía circular, isto é unha economía inferna, como diríamos, un círculo infernal, no sentido de que esa ferramenta que nos permite protexernos ao mesmo tempo sirve para contaminar o mar. Parece ser, estános chegando noticia de que estos... de que, bueno, pois, estas mascarillas, aparte de chejar, estas máscaras, aparte de chejar directamente ao mar polos alcantarillados, por abandono das rúas, pois tamén está chejando polas redes de saneamento. É dicir, hai cidadáns que eliminan este elemento de protección polos retretes. É increíble, pero que xa temos visto cousas moi increíbles do que se tira polos retretes. Entón, isto pues, é unha forma absolutamente irresponsable de actuar. Daqui ven a importancia do proxecto que temos de levar adiante unha campaña de concienciación sobre a correcta xestión do lixo retrete. Temos un proxecto en colaboración coa Universidade, coa Oficina de Medio Ambiente da Universidade de Coruña, de facer unha campaña de concienciación
deste lixo específico na área metropolitana da Coruña e da Costa da Morte, non? E nada máis, é que este é o proceso, é dicir, un proceso de información, concienciación e ao mesmo tempo non deixar de limpar o mar, non deixar de limpar o mar. Esa ten que ser o traballo de base, o traballo de base que dá sentido a todo o que facemos. Porque seguimos tirando bastoncillos, seguimos tirando tampas, seguimos facendo estas cousas, non? Sí, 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 sí. Os residuos higiénicos sanitarios siguen chegando a Ribeira, hai praias especialmente contaminadas dunha maneira absolutamente horrenda, como está, como acontece, por exemplo, na praia de Bens, no Concello da Coruña, é unha praia absolutamente degradada, porque atopamos ali, cada vez que facemos limpezas, bueno, pues, en milleiros de bastoncillos de algodón, de aplicadores de tampóns, de restos de toalliñas, etcétera, etcétera, etcétera. A cidadanía sigue tendo este comportamento irresponsable, pero que ao mesmo tempo non se lles pode, non se pode acusar así dunha maneira directa, porque hai primeiro que lles informar sobre o dano que están a facer con este hábito de eliminar este tipo de residuo desa maneira. Temos que informar e temos que marcar pautas de comportamento. Daí a importancia desta campaña que temos previsto facer, se é posible, a finais de ano, no último trimestre, e se non será no primeiro trimestre do ano 2021. Evidentemente, non podemos falar de mar de fauna sen mencionar as xornadas de limpieza que van as cuantas e creo que van a continuar. Non parece que a experiencia ha sido positiva? Sí, sí. Como comentaba antes, pois con máis sentido, con máis énfase aínda, nestos tempos de pandemia é necesario seguir no objetivo de limpar o mar, non? Entón, manteremos ou aumentaremos a frecuencia das limpezas na Ribeira. A próxima limpeza que temos prevista é no Coido de Cuño este vindeiro domingo, en colaboración coa Asociación Xuvenil Comarea de Muxía. Hai uns días temos feito unha limpeza no porto de Camariñas e temos, bueno, pues, en definitiva, seguiremos coas limpezas na Ribeira, tanto na Costa da Morte como na área metropolitana da Coruña. Falando da Coruña, o día 19 de setembro, que é o Día Mundial de Limpeza de Praias, queremos mobilizar a veciñanza da Coruña para que defenda o seu mar e queremos organizar unha limpeza grande nas playas de Riazor, Orzán e Matadoiro, coincidindo con a marea baixa, para que, bueno, pues, os veciños da Coruña pues, podan facer unha limpeza das súas praias e que sirvalles para concienciarse da necesidade de cuidar ese mar que lles permite pasear pola súa ribeira, para ese bendestar físico e mental que lles produce, non? Dentro dos proxectos de limpeza da Ribeira é moi importante enfatizar o proxecto que temos de colaboración cos colectivos profesionais, non? No seu momento, o ano pasado, asinouse a Declaración de Camariñas, que foi unha declaración, un proxecto conxunto de varias cofradías de pescadores da Costa da Morte, de diferentes concellos, e de dúas ONGs de Camariñas, como EPX Costa da Morte e Mar de Fábula. Tamén participou nesta reunión o GALP Costa da Morte, e o proxecto desta reunión foi, pois, unir forzas para cuidar o noso mar, para cuidar o mar que baña a Costa da Morte, que en definitiva é fonte de riqueza e fonte de vida. Entón, organizámonos, querémonos organizar para facer limpezas conxuntas da Ribeira en diferentes concellos, como digo, unindo forzas e participando os profesionais da mar, non? E bueno, pues, temos este proxecto, queremos recuperalo agora, porque en algún momento quedou pois parado, e queremos recuperalo no mes de setembro-outubro e manter pues, unha limpeza mensual da Ribeira, non? Temos actualmente tamén un proxecto de colaboración coa cofradía de mariscadores de Noia, onde imos facer limpezas na ría de Noia. En definitiva, é moi importante involucrar os sectores profesionais que viven da mar para que cuiden o seu entorno, o seu ámbito de traballo, que en definitiva o que conduce é pues, a manter as condicións
axeitadas das augas nas que explotan os seus recursos desa maneira sostible, e isto pues, dálle un valor engadido a esos produtos, ¿no? Entón, iso é outra dos aspectos que, de traballo de Mar de Fábula, unha coordinación, unha colaboración cos profesionais da mar. Na Costa da Morte hai distintos puntos, distintos areais, coídos, distintas zonas de litoral que todas reciben pois ese lixo, non? Síguese unha dinámica similar en todos os puntos ou hai uns puntos que son especialmente puntos negros na comarca que se pode destacar? Sí. Hai puntos concretos que polas súas condicións xeográficas, polas correntes mariñas, pois concentran máis o lixo mariño que nos devolve ao mar, non? Por outra parte, hai tamén diferencias xeográficas entre os coídos, que son as praias de bolos, e as praias de area, non? Entón, son dinámicas diferentes, non? Pero podemos poñer o exemplo de que o coído de Toumiñán, onde temos feito xa este ano a sexta limpeza, pois é un lugar fermosísimo, o pé do faro de Touriñán, e este lugar pois concentra pois un enorme volumen de lixo plástico, de lixo mariño que o mar nos devolve cada ano, e nos normalmente imos sempre no mes de xaneiro a apañar a colleita de inverno dese lixo que nos devolve o mar, non? Este é un punto de especial concentración. Despois hai algunha que outra praia, como teño mencionado agora, a praia de Bens, que é un verdadeiro estercoleiro, non? E por qué? Bueno, pues porque está dentro dun polígono industrial, hai unha falta de respeto nesa actividade industrial, os residuos chegan desa maneira. E aparte, pues, a dinámica litoral influye moito na distribución deste lixo. Pero en definitiva, todas as praias da nosa costa, todas reciben ese lixo plástico, bueno, pues, que ven sendo como unha especie de, bueno, eu sempre digo que o mar ten as feridas abertas polo maltrato que lle damos, e por esas feridas está sempre a supurar detritos plásticos. É dicir, hoxe facemos unha limpeza na praia de Camelle e dentro de 2, 3, 4 días de novo podemos ir a recoller esa colleita de lixo plástico miúdo, porque o mar está sempre devolvéndonos esa contaminación, porque levamos moitos anos maltratando o mar e, portanto, hai millóns de toneladas de lixo plástico no mar. Entón, cal é a solución? Limpar. Evidentemente que temos que limpar, pero a solución é non contaminar. E para iso temos que asumir esa responsabilidade de cuidado dos océanos, de cuidado da natureza, de cuidar por un futuro que sexa habitable para todos nós. Resulta curioso o que se pode chegar a facer. Agora, con teu permiso, faremos unha visita guiada a este local de Mar de Fábula como colofón a esta xornada aquí especial en Camelle, pero non quería deixar de incidir tamén, xosé, no que se pode chegar a crear con todo ese lixo mariño. Bueno, sí, isto é a materia prima. Isto para min é unha ferramenta que utilizamos para lanzar unha mensaxe de cuidado no mar, pero é unha ferramenta que ten unha certa estética. Unha estética, buscamos, bueno, pois pues, é o lixo transformado, aquí hai unha metamorfose de o lixo, que é feo por definición, transformámolo en algo que ten unha estética, non? Entón, bueno, pois pues, eu levo anos traballando, facendo obra artística, chamémoslle así, aínda que esa palabra para mí, bueno, encollome un pouco, volvo a repetir que esta é unha ferramenta de mensaxe. E por qué? Porque cada obra, cada construción, cada escultura que eu teño aquí ten detrás diferentes componentes de lixo plástico, ¿no? E isto permíteme falar sobre esta contaminación do mar, ¿no? Pero, bueno, pues, sirve tamén como un soporte dunha mensaxe de concienciación, ¿no? Entón, bueno, pois esta obra tiña ali xuntada na miña casa, e hoxe pues, teño o placer, teño a satisfacción de contar con estas instalacións onde podemos sacar á luz pues, esta obra feita, e sempre dixo mesmo que está aberto este local pues, para todos os veciños de Camelle, porque en Camelle hai moita xente cunha creatividade bárbara, ¿no? De todas as
xornadas que tiveches de búsqueda de obxetos e de limpieza do mar, algúns obxetos que chamaran a atención, que curiosos que dixeras ti, uff, como podo topar isto nunha costa? Para que sí, moitas cousas temos atopado, moitas cousas, non? Ora, pois, pero si podo empezar polo último, sí. Non? Na última limpeza que fixemos no Porto de Camariñas, pois a curiosidade foi que atopamos unha dos voluntarios, as voluntarias, atopou este teléfono en dúas partes. Entón, a curiosidade é que este teléfono unha parte podería atoparse no Porto de Camariñas e outro telo transportado ás correntes e ao mar, pois, eu que sei, a costa de Nova York, non? Pero estaban as dúas pezas, unha máis ou menos a carón da outra, non? E isto é, pois, é unha curiosidade. É o que lle chamamos crema ou crevantes. Aquí en Camelle chamamos lle crevantes. As crevas ou crevantes son esas curiosidades que nos devolve o mar. Antigamente eran fonte de recursos económicos, incluso na Ribeira, hoxe, pois, son moitas veces, a meira grande parte das veces, son restos de mercadorías dos barcos que os containers caen, perden a mercancía que levan e queda devolto no mar. Outra curiosidade son estes prismáticos que están absolutamente colonizados. Bueno, pues témolo aquí tamén, é outra creva. E como isto, pues, moitas cousas que non podemos almacenar, pero que restos de naufraxios. Hai dous anos aquí apañamos unha perda de mercadoría de containers e aquí os veciños de Camelle atopa recollimos milleiros de fundas das lentillas, que foron un caso curiosísimo. Xunto en esa pérdida de containers apareceran centos, por non decir milleiros, de botellas de aceite de xirasol, etc. etc. É dicir, temos que ter en conta que por diante das nosas costas discurre o corredor marítimo de Fisterra, por ese corredor navegan máis de 40.000 barcos ao ano. É tamén unha fonte de contaminación, de lixo plástico, o lixo amarillo que nos chega tamén ás costas, non? Estamos vendo ali ao fondo, á dereita ou á esquerda da pantalla, unha reproducción do Serpe, tamén un parque emblemático, que tamén ten a súa reproducción con lixo marino, non? Sí, sí. O Serpe, pois, era un barco pintado de color branco, o ojo de color negro, pero este como de ser un barco colorido. Colorido, pois, está feito de lixo plástico de todas as cores. Pero a curiosidade é que é lixo apañado naquela zona, na zona do Punta do Boi, porque quixen apañar o lixo naquela zona onde o barco naufragou. No? Durante este tempo de pandemia, este tempo que estivemos confinados, pois quixen facer un barco, porque levaba moito tempo sen facer unha embarcación, entón quise facer este barco que ben poderíase chamar o coronavirus, pero o seu nome vai ser Patna, porque este barco que ten sido como non podía salir no confinamento a comprar colas e demais, pois fun trincando todas as cordas, o casco está feito de cordas o máis degradadas que tiña, amarrado todo con tanzas, non? E este barco é o protagonista dunha historia fermosísima que é a película de Lord Jean, que foi rodada sobre unha historia escrita por Joseph Conrad, e é unha historia de aventuras pois preciosa, non? Entón, o barco, o Panda era o protagonista e tiña moitas ganas de facelo. Entón, este barco é un dos barcos máis feos que ten navegado en todos os mares, porque era un cantrei bello que se dedicaba a transportar peregrinos a Meca, pero tiña ganas de facer este barco e fíxeno durante o tempo de coronavirus. Hai outros barcos aquí que están relacionados con historias, aventuras, etc. etc. Entón é unha maneira de mostrar que podemos facer coas cordas, cos cabos, podemos facer barcos. Aquí tamén, nesta banda, teño aquí a mostra de que podemos facer artesanía tamén, con lixo plástico. É dicir, estas lámparas teño-as aquí para mostrar que os aparellos de pesca podemos facer lámparas que funcionan, lámparas de posición e lámparas que teñen unha estética determinada. Cada un é un produto único, porque, bueno, pues,
están construídas en función desa mecánica, desa dinámica aleatoria do que nos devolve o mar. Non se perda a visita que vou facer non todos os vídeos deste canal, a visita que facemos este local, pero agora vos temos que rematar José Manuel Barros, por un lado, como fago sempre, dados as gracias, en nome de tanta xente anónima, por o traballo que tes feito e por a ilusión que te estás sementando nesta Costa da Morte, que precisa de persoas activas como a ti, e por outro lado tamén, gracias por recibir a tua casa, e gustaríame rematar co túa mensaxe, que lhe dirías a persoas que nos ven agora e que están pois un pouco mellor, dicindo, ui, que é o que pasa aquí, non? Bueno, primeiro quero agradecer a vosa presencia, porque en definitiva os medios de comunicación estamos os dous no mesmo barco, transmitindo unha mensaxe de defensa e de respeto do mar, e a mensaxe que quero enviar pues, darnos conta de que ademais da problemática de longo plazo que nos afecta, do cambio climático, da degradación do medio ambiente, da contaminación do mar, agora estamos vivindo unha traxedia que non é de longo, que non é futura, sino que estamos vivindo dunha maneira grave no momento presente. E esta traxedia que estamos a vivir do coronavirus e destos rebrotes que está tendo, os científicos, a comunidade científica alertanos que é consecuencia da degradación do medio ambiente. De aquí que é importante que cada un como cidadáns asumamos a responsabilidade de boas prácticas, de facer as cousas ben, de non contaminar, de facer unha boa xestión do lixo nos fogares, etc. etc. É dicir, que esta traxedia que estamos a vivir e que está hipotecando, que está complicando a nosa vida, sirva para algo. Nos, en Mar de Fábula, seguiremos limpando o mar. Seguiremos limpando o mar, seguiremos cuidando a natureza, porque queremos deixar un mundo habitable ás futuras xeracións. E aquí, pois, sempre nos atoparedes neste obxectivo, coas portas abertas, neste escenario tan fermoso que é Camelle, coa súa xeografía tan singular. Moitas gracias e a man de toda. Gracias a vos, Xosé Manuel.